Entonces, a mí o que me gusta é coller un lacón así ben grande, pero un lacón así ben grande, e cocelo e lonchalo un pouco pan, para dentro e xa está. Aceite e xa está. Nada máis. Que máis necesitades, Galicia? Que máis necesitades, home? Veña, gracias por vir, un aplauso para vos. Que estades con nós na Volta Escoprato da Televisión de Galicia, como sempre, todas as tardes aquí cociñando. Sabedes que temos un Instagram que, vamos, últimamente está petando, non sei que lle pasa no Instagram, prendeume lume outro día no móvil, Seguídenos, @Volta Escoprato, aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano, e que cociñamos con xente sempre maravillosa neste programa. En este caso, un é maravilloso, outro non tanto. Así que primeiro vou chamar ao que non é maravilloso e despois ao que é maravilloso. Recibimos con forte aplauso a Xulio Mato e Xoán Cameixeiras! Xa yo estaba dicindo, sabe primeiro. Santi primeiro. Non pode estrenar a camisa que se pon todo. Verdad. É como se se viñese arriba. Isto ten unha explicación. Que faltón. Porque, como sabedes, leva dando a turra. Que faltón. Leva dando a turra. Mañá... 15 días, eso. Festa do Lacón en Silleda. Repito, por favor. Mañán, Festa do Lacón en Silleda. En donde? Pasamos lista. En Silleda. En Silleda. Festa de... Lacons Party. Lacons Party. Bueno, ahora que teño B2, podeche decir que... Correcto. All right. Xenitivo según. Moi ben, Eso é, moi ben. Gustoume. Como estás? Moi ben, Sí. moi ben, desexando que chegue mañá. Pero Non mañá... me chega o día. Pero tes que traballar mañá. No, mañá vou papar. Así, vou echar esta variña. Por primeira vez na túa vida en Silleda, nalgo gastronómico, non vas traballar? Eu sempre vou papar. Sí? Sí. Eu pensei que axudaba sempre. Que clase de veciño és? Non me deixan. Que clase de Non me veciño deixan. é? Eles teñen todo super ben estruturado. Se vou eu... Dixeche a semana pasada que eran 2000 ou así, non? 2000 e pico, 2000 Tal, fatal. largos, 2000 vos. Estás fatal da cabeza. Don Xoán Camixeiras, Moi boas. como estás? Eu ben. Desde a semana pasada, todo ben? Hai algún cambio? Todo ben, ningún. A vida en xeral ben? No, ben. Sí. Pasando calor, estamos no tempo e tal, os pimientos xa están para plantar, os Que tomates semana. están madurados Pois xa. No, están queimados xa os tomates xa. Que queres que che diga? Estou papando un montón de tomates, Claro, sí. Riquísimo. moito. Bueno, queres lle dar paso á convidada? Ti? Por suposto. Pochola do barco de Valdeorras, di aí. Pochola do barco de Valdeorras. Que emoción. Xa está. emoción, non? Xa está. Di Que nos traes hoxe? Soy María Victoria Lago Méndez, chámame Pochola, do barco de Valdeorras. Veño aquí porque a min os callos non me gustan, entonces quería que estes bois cocineiros que teñemos aquí me enseñen unha receta da que poda facer e poda comela. Moitos recordes para todo o barco de Valdeorras e un biquiño para todos. Chao. Aplauso para Pochola do barco de Valdeorras. Moi ben. Vamos coitar a canción porque me dixe a directora que era algo dun callo. Cuidado, que era algo dun callo. Non sei o que, pero... A que no se lo pisan. A sombra dos carballos Pisen el caballo. callos. A que no se lo pisan. Espera. Vai chegar, Onde chega? Aí ven. Ole! Aí está. Pochola. Sabes que parecía? Que? O camiño dos olivos do Pazo de Santa Cruz. Por sí que é parecido, decía, Porque a sombra dos carballos, callos, de toda a vida. O sea, que non comeu uns callos á sombra dos carballos. Sí. Pleno agosto. En pleno agosto. Por todo o mundo. Na festa da Santa María, no 15. O San Roque, 16. Non é galego, que non fixese. Sí. Xulio! Pois como me alegro que a Pochola non lle gustan os callos. Porque non haberá xente que lle gusten. Sí, Pero bueno, é un reto. Xa. Entón eu vou facer uns callos sin callos. Xa está. Vou sustituir o ventre por bacallau. Pero vai levar chorizo, vai levar xamón, vai levar puñita. Pero vamos a ver. Pero eso é que? A ver, Eso son callos. Esos son mans. No, Hai eso é o unha, vientre. hai unha Sí. frase, hai unha expresión galega que te define perfectamente. Cal? Ti non és ben dado. E vouche explicar por qué. Hai outra, para ti tamén. Sí, cal. A cabeza non che collo sal. No, e digo cho porque como van a facer callos sen callos. Un trampantojo. Xa. verás. Xa verás. Despois van decir que Hai mentimos. unha versión dos callos que é con callos de bacallau, pero a verdade é que son bastante carochos e difíciles de conseguir, non sempre os hai. Entón, vamos demostrar que se poden facer tamén uns callos melosiños, super ricos, tal, non sei que, cun toquiño picante, en caso que lle gusta a Pochola, senón non lle botamos o picante, xa está, Vale. con bacallau e sin callos. Moi ben. Hai que Bacallau ver. sin callo. Eso Xola é. Mato. Si lle ides aplaudir, podedes aplaudir, Aí está. Podedes aplaudir, non hai problema ningún. Porque lle aplaudades.
Pois Xoanqui, Bueno, pois eu non vou facer un potaxe de bacallau. Eu vou supera facer... un potaxe de bacallau. No, callos. Perdón. Eu vou facer uns callos fritos. Vou fritilos. Como non lle gusta, a quen non lle gusta un snack? Que faga cracks na boca, non? Entón, despois pon bar. Snack, bar. Snack bar. Bueno, pois iso vamos a facer. E os garabanzos vamos a pasar pola tixola tamén. E vounos a freír tamén un pouco. Vamos a pasar... Vai a ser frito. En vez de cocido todo, vai a ser frito. O callo previo cocido. a Pochola non lle gustan os callos. Estás Pero vai lle gustar porque vai aí dentro. Canta xente hai que non lle gusta o peixe. O metes dentro dun finger ben feitiño e comen peixe como se non hoxe mañán. Pois aí está o truco. A miña, penso que Señores, vai lle gustar esta receta. arriscamos no Voltas co Prato facendo un prato destacado da cociña galega como son callos en callos e callos fritos. No Voltas co Prato. Marchamos con Xoanqui Meixeiras. Ven, vamos allá. Esa chica está crocante. Oh, como os teus Buenos. callos. Me la voy a comer. Esa chica está crocante. Crocante. Me la voy a comer. Sigue bailando. Swing del combo. Cha, cha, Aí está. cha, cha. Bueno, pois aquí estamos, unha tarde máis, cociñando comida pola que nos van denunciar as familias de Galicia. Non o creo. Cociñando comida de verán. Non porque o nos creo. encanta no verán que comer callos, cocido, pa que unha ensalada fresca, empanadas, todas estas cousas. Pero eso xa se dá por feito. Sí, sí, sí. Hai que meterlle calorías, senón nos Mire, en olvidamos. Lalín eso fixeron de maravilla. O qué? Porque en Lalín colleron e desestacionalizaron o cocido. E dixeron, lógico, cando é se que é pode certo. comer o cocido? Todo o ano. Todo ano, punto. Todo o ano. É que é verdad. Dixo o alcalde de Lalín. Todo o ano. E Escoita, eu lembro cando era cativo, Sí. tiñamos que esperar o verán para papar un helado. Claro. Era de verdad, ahora non. A ver, Que disgusto. Non había Había, pero non había tanto os xeados chevaban as marcas que non vou coñecir, pero non Pero había eso, escoita unha cousa, eso era antes ou despois de que forades de caza? Bueno, non te pases, que teño 54 E tacos. os arcos e todo eso. Non, que logo, ti non te acordes. Bueno, ti Sí, non, no, pero... eu só tiña xeados no verán, tamén. É verdad, É non normal, había. é normal. Claro. Por certo, hai moitas festas dos callos, esta fin de semana, hai en Vimianzo, hai por aí adiante, por toda a xeografía galega, mirade porque hai festas se vos gusta, de feito é curioso, porque hai varias festas de callos agora no verán, en Galicia. Domingo 12 en mes, estame dicindo. Domingo 12 en mes. Tamén en Vimianzo. Espectacular. Veña, Xoan, que como arrancas? Moi ben, pois arranco con allo e con cebola en xuliana fina. E que foi antes? Que se note. Antes foi máis ou menos a pre, por aí, vai a quedar igual. A ti que cheu? Conta a verdade. A ver, Botei o fucillo. a mí o lema o mesmo que todos os Allo e cebola? Sí. Pois entón. todos os sofritos, sí. Porque ule a allo. Allo e cebola. Claro que Non colle. pode ir Como outra non vai a cousa. coller? Sí, sí. Quieto, pois ahora vamos a darlle aquí sabor. Ala, dalle unha Esto voltiña. está, Sí. vamos a darlle unha voltiña. E aí está. E ahora teño ese aceite que xa estou empezando a quencer. Pero son porque distintos ou non? Son dous aceites distintos ou non? Sí, este é un aceite de xirasol, Este este é un de oliva, aceite de oliva. de oliva, sí. vale. Vou coller os callos, mira. Ai, Dios mío, que vos están os callos. Vamos meterlle un pouquiño de pemento doce ao pan rico. relado. Que rico, E dentro do pan relado teño o callo cocido, que o cocino durante en ollas pres 45 minutos. Xo comía así. Está para comer. Xa está para comer, está listo, sí. Que rico. E para adentro con él. A Aí xente da está. casa que nos chame, como sempre, 881365536. Teléfono a Voltas co Prato, xa sabedes que nos podedes chamar, comentar con nos o que queirades, o que vos dé a gana. Si queredes, bueno, xa unha mensaxe no contestador. E vos contestades a mensaxe e despois chamamos nós para que concursedes na pregunta dos 50 euriños. Así que 881365536. Anotade e deixádenos tamén mensaxes polo Instagram. Entón, os callos, Os callos que xa os pasei rebózalos un pouco para fritilos, non? para fritilos. E ahora vai aí ao aceite. Isto vaise facendo pouquiño a pouco, cando colle un pouquiño de dourado a cebola, os garabanzos xa os temos fritos, que aguantan perfectamente 20 minutos máis aquí sin problema. E aquí, nesta tarteira, vou facer unha salsa brava. Para darlle un pouquiño, sí. Unha Gústame a auténtica, túa- sin gústame a túa tomate, receita. Nina, a auténtica salsa brava. Gústame a túa receita porque Para basicamente botarlle por leva riba. callos. É unha cousa importante. No, Importante. claro que e con salsiña brava. É dicir, que vai a picar, vai a levar o seu toque de comiño tamén, que o leva aquí dentro, estuve esperando un pouquiño. Bueno, E pois- a salsiña vai levar o toque de picante. Despois de ver os callos de Xoan Meixeiras,
Vamos ver o que teña Xulio Mato aí. Bacalhau, María, quero o bacalhau. Quero chegar do bacalhau, María, quero sim do bacalhau. Foi fácil. Como te gustan esas cosas con doble sentido? A ver, Que fago? Pois mira, teño aquí uña cocida, pata cocida, vale? Uña non, pata. sabes que me encanta Tenreira. tamén, sabes Buah, que me a mí encanta. tamén. Sabes que é isto? Como son amarillo. Isto é coláxeno. Isto é o fin das clínicas de estética. No, isto é... Coláxeno. Isto estírate. Sí, sí, isto estírate. Por iso na miña familia estamos todos tan estirados. Sabes que é o que máis te estira? A barriga, isto. Tamén. Mira, Estamos vamos a todos ver, moi vai. estirados na miña familia por iso, Mira, ahora que vamos a facer, xa estaba Oh, que apagado, rico. entón o que vamos a facer é quitarlle o oso. Que rico. Ves, isto está cocido tamén, vale? Podía estar un pelín máis, pero bueno, Vale. vale nos ben. Mira, vamos quitando así. Que non leve ningún osiño, porque Diría isto Miro vámolo Pereira, me cago no mundo, vendo isto, Despois isto vámolo picar ben picadiño e vámolo botar. Move un poquinho aí esa cebola, porfa, tes aquí o chirme. Ah, vale. A cebola de Xulio Pois mira, Mato. o que vamos a facer, como che dixen, os callos sin callos que teñen, que vamos a instituir o bacallau, que casa moi ben tanto ca pata como cos garbanzos, Sí. vale? Os garbanzos témolos en conserva hoxe, Por qué? Porque non dá tempo de cocer tanta cousa. Joder, Xulio Vale. Macho. Que, pero non ten problema ningún. Ti tes esta pata, poder ter cocida e congelada. Sí, sí. E apañas isto rapidamente. Agora mesmo teño dúbida existencial, porque Sí. aí ca pata e ali cos callos... E que a pata é moi ben. Cuidado, E o bocata, cuidado. O que pasa é que Xoan que atreveuse moito, vou esperar a que veña a nosa Pochola. convidada para ver se lle gusta o picante. Eu Sí. teño aí unhas calleniñas, ves, pero están aí quietiñas. Telas que a espera. por si acaso. A espera, méteme isto que se me caiu. Que Chof. senón, Non escoites a dirección. ca xelatina que ten isto, queda me pegado o dedo o chirme. Bueno, pois mira, este xa Veña. case o temos. Que vas O que facer che dixen, con isto vai eles? moi, Isto vas vámolo facer con picar moi eles? picadiño e vámolo botar despois no último momento para que coza todo xunto. Un par de minutiños só. Bueno, pois Porque veña, vamos a utilizar pos callos esa agua de cocelas. Vamos chamar a nosa convidada. Dádelle un aplauso porque ven aí Pochola do barco de Valdeorras. Veña. Vale, Pochola, por aquí, Pochola, por aquí. Que tal, como estás, Pochola? Moi ben. Estás ben? Está moi ben, pero No. non sei que vai facer con estos callos que vais facer. É que hai un problema, Pochola. A ver. Eu a min, cando cheguei aquí, no, a convidada é moi ben, é moi maja, tal, non sei que, non sei canto, e dime, pero non lle gustan os callos. Pois Non digas a E nós- naide, a ver se me vas a facer de É unha boa cousa, é unha boa apuesta. E nós puxemos, che, mira, aí un fondo, comendo callos debaixo dun carballo. Pois pareceme ben. Ao caso que me gusten. Ahora, Esa outra. Vámolo intentar, vámolo intentar. Inténtalo que despois farei no seu. Que non é doado. bueno, Xulio non che vai facer callos. Non, Non, eu ai, vou non. facer uns callos sin callos. Un callo sin callos, Callos como sin se fai? callos. Pois mira, teño aquí allo e cebola pochando, vale? Ves que xa está Sí, empezando sí, a coller cor. O chorizo e o xamón vamos a botar tamén. Eso gusta, che, non? sí, xa me gusta. Ah, carallo, E claro. no sitio do callo vamos a meter bacallau. Gusta Ah, e o bacallau tamén me gusta. Pois vamos ben. E o garbanzo gustache? Tamén. Pois xa está. E o picante? Tamén un pouco. Pois mira, vamos a meter unha calleniña aquí. Dixo un pouco, pouquiño, así. Un pouco, por eso, unha. Sí, Teño un 4. pouquiño. Se Vale, estaba vale. moito, metíamos 2 ou 3. Vale, vale, vale. Unha calleniña. Entón xa vamos ter aí un toquiño que se nos vai facendo aquí ca... A ver, teño que ca aprender ceboliña. tamén que a mí gusta a cociña, eh? Sí, Pois pues está, mira, pois esta é estamos. unha receita moi sinxela, Ves, deixamos que se vaya, e agora, mentre se nos acaba de facer, que facemos? Picamos o chourizo e Venga. un poquinho de xamón, e vamos a botar aí para que se nos cociñe tamén. Ostras, Xa vale. Parécese, vamos. Isto é moi- facer os Parécese callos é isto moi- uns callos como unha boa castaña. Claro, facer uns callos é moi doado, e sin callos, sin demais. Sí, sí. No, pero os callos son dá moita lata, é Sí. polo que vexo. No, porque hai que lavarlos moi ben. Claro, Pero ti sabes facer? Non, Ah, pero va. teño visto o he oído por aí. Vale, algo. vale, vale. Sí, sí, A hai miña nai auténticos facía pata, expertos en solo. lavalos, Oh, A Xulio pata fixo a Xulio fixo pata, solo. mire. Sí, pois Mira, eu eso. fixen callos, todos os jueves facía callos. Inda que estiveramos a 50 graus. E poñía unha pizarra fora que poñía, non fai tanto calor, hai callos. E sempre, E a xente sempre se vendía, venderon, ¿no? sempre se Claro. venderon moi ben os callos. A xente gusta. Galicia somos de callos. Sí, sí. Somos moi calleiros. E incluso deste, xa verás. Xa verás que maravilla. Bueno, Bueno, sí. botelle moi pouquiño sal aí, só para que nos axudara a sudar a Sí, cebola. sí. Entón, agora que No, facemos además, é co que xamón, Ole. que vamos a Xa deixar que está. se nos cociñe ben cociñadiño, e xa vamos ter aí o punx de sal e o chorizo tamén, que tamén ten sal, pues, Vamos deixar a Xulio Mato picando, Todo moi incorporando picadiño, xamón aí co sofritiño, e malo chourizo, Xa se, imos ve, xa se ve que ten moita... con xai camiseiras. Tira, porque A ver, este sí tú que ten pola- callos, faz. Pochola. Cuidado este que sí ten. salte un pouquiño. Esos Mira, callos. Estos son Sí. callos fritos, sí. Os cocín primeiro, durante 2 horas. Primeiro os librei con lejía, con Con energía. No, Non creo. con
Vinagre. Non querer matar. Un poquinho de vinagre. Xa os teño cocidos, unha vez los has cocido, e o único que fixen foi rebozalos. E ora vai a tixola, xa ves que... Ai, iso de rebozados non sabía, Sí, bueno, para sorprender e para que che guste. Xa verás que ricos ao final vai me encantar os callos a min. Claro, xa verás. E agora, cos garabanzos, porque vamos a seguir a receita tradicional, máis ou menos, por lo menos polos ingredientes, o que fixen foi fritilos con unha cebola, tamén con un pouquiño de allo e pimento, sin máis. Pois ten moi boa E xa están pinta. fritas. E aquí, para darlle a salsa, vou facer a salsa brava, que escoitei que che gustaba o picante, non? Sí, un pouquiño. Un pouquiño, vale, pois vai con un pouquiño de picante. Eso, un pouquiño. Bueno, como ves? Eso gústame. Gustache, verdad? E además, Non o xa probei, verás. pero gústame. Gústache a idea dos callos? Xa verás. Gústache a idea dos callos así? Fritidos así, Fritidos non así, sabía o aos deles. poucos, para que collan crocante, para que se fagan ben todo Ostras. alrededor. E despois, Ao final vai me gustar. Ao mellor, Ao final vai me gustar os callos. va a salir de aquí a calleira maior, va a ser. Pero o que pasa é que todas as compañeras queren que os faga. Claro. Eso vai ser Eso outra vai ser cosa. que non, eso vai ese ser é outra outro conto, cosa. verdad? Sí. Aí outro conto. Bueno, vamos cunha tandada, vamos fritando por tandadas. Ai, Eu estou moi enamorado desta receita. É o máis. Xa verás. A mí que non me gusta. Mira, a ver, a pinta xa vai cambiando, Sí, sí, non? sí, sí. Bueno, pois, incluso vamos a respetar un pouquiño o sabor dos callos orixinais, porque ti podes escoller e de aromatizar co que che dé a gana, pero eu respetei o comiño. Por eso non te sobrou un pouquiño o comiño, que botei aquí. Non, o olor xa Ai. gusta. Aí está. Os cheiros xa gusta. Claro, e paciencia. agora a segunda tanda, xa ves que non ten outra cousa, botamos Juan aí. Pochola, tenche que preguntar cal das dúas receitas levarías ti para o barco se tes que convidar a todas estas. Levarías dúas. Non, xa, claro. Claro. Xa, de levar, que máis dá. Pero despois, cando as probe, diré o último. Bueno, pois entonces vou te mandar á zona de sufridores a pensar. Sí. Ali. Ali. A pensar. Vou a pensar. Pois veña. Marcha. Un aplauso para Pochola que está con nós no Voltas Cobrado Televisión de Galicia. Ben de do barco. Bueno, hoxe toca comer callos á sombra dos carballos. Porque, ainda que esteamos no verán, aquí encántanos. Somos moito de meterlle o dente. O calleiro de vacún, os callos, son moi populares no receitario tradicional e gustannos abondo acompañados de chourizo, garabanzo, pemento moído e moito chup-chup. Este guiso tradicional é o que seguro vos ofrecerán se ides ás festas importantes. Collede lápiz e papel, que vou dar datos. Esta fin de semana teredes troula e callos en Meis e Vimianzo, e o 20 de xullo en Guitiriz, e xa despois en agosto na Laracha, Ourense ou Oleiros. Aquí toreamos polos callos e xusto por iso hoxe ofrecemos outras receitas, desas que, bueno, que nos fixeron famosos. Sí, Xoan que frite os callos e Xulio fai uns falsos callos, así que xa sabedes, como sempre, en @voltascoprato, todas as receitas estas incluídas. Veña, un biquiño grande para todos e todas. Seguídenos, vamos con Xulio. Veña, aí está. Bueno, xa casi estou, Estás ou non estás? Xa casi estou. Mira, xa teño casi aquí a pata picadiña, ves? Toda en trociños. Eso está, de verdad, Isto é unha maravilla, Uf, Isto é o que decimos. hai que facer unha tosta de pata. Buah. Buah. Pan de millo ou de pan de Unha broa, tosta sabe, de tal? pata sin tosta. Tosta ou de sin pata. No, tosta de pata. A E mí pollas gusta. e tal, pata encima. Buah, o de morro, o de uña, o de calquera cousa. Que rico, De calquera cousa, como di Begoña Marrao. Se hai alguén que pode traer unha receita de tosta de pata, Sí. xa está. No, eu xa podo traer. Pois, por favor, Non te digo de broma, Bueno, pues mira, vamos a ver. Eu teño Debe igual. os garabanzos teños Vale. lavadillos. Sí, genial. Que tes dous. Mise en place, mise en place. Mira que eu teño Sigue, mise en place. sigue ca receita, por Bueno, favor. vamos ca receita. Se pasas ti de min, eu paso de ti. Está, bueno, xa estamos. Te poñas caprichoso, porque estés estrenando camisa, non te poñas caprichoso. Bueno, mira, vamos a empezar a espesar un poquinho a salsa. Vale, Mira, vamos a te botar... vas querer ir en algún momento ao carromático ou non? No, de momento no. Bueno, sí, despois igual sí. Queres que vaya? Joder, tío, é que eu... En algún momento boto de menos o tun, turun, turun, tun, turun, Ah, pero turun. espera, mira, ahora mentre se Vamos. nos fai a fariña vamos a facer un poquinho tonto chimese. Vale, venga. Veña, vamos. A ver, venga. Que tal no cole, ben? Pasáchelo ben? Veña, vamos. Aprove, vamos ao carromático, veña, vamos. O carromático do A Voltas co Prato. Aquí tes todo o que necesitas. E ahora que todo llevo o que todo. queres. Ai, ahora é tu Mira, vamos a traballo. botar un poquinho de tomiño. Vamos a botar un poquinho de tomiño. Un pouquiño de tomiño. Ya está, mira. Non queres loureiro? Este, Loureiro non No, queres. tomiño, mira, dúas ramillas de tomiño, que tomiño sempre é ben, por guisiño sempre é ben. Mira que ben cheira. Pois veña, vamos. No, que despois torno. Vamos, veña, vamos a meter aí. Gracias, Xulio. Bueno, mira, aquí temos É que me facía ilusión ir ao un carromático. pouco de fariña, vamos a botar un chisquiño máis, porque quero que queden espesotes. Como se foran Estos serán callos. como dúas culleradas de
Como 2 culleradas. A min gusta botar sempre fariña, que non queremos que teña gluten, pois podémoslo espesar con un poquinho de fariña de millo, vale? Que tamén, algo que nos engorde a... A mí gusta moito con fariña de trigo porque queda como unha veluté despois cos callos, Sí, é verdad, queda un E pouquinho... aí botamos unha ramiña de tomillo. Chegou, che. Unha ramiña de tomillo. Colleu dúas para dixo, Mira, vamos a botar o comino, como non. O chiste está ben, pero... Claro. Vamos a botar pemento doce moído. E vamos a botar un poquinho de pimenta tamén. O sal non vamos corrixir ata o final, vale? Entón, agora deixamos que se nos faga un poquinho de sofrito. E agora aquí vamos a cimbrar Sí. os garbanzos. A miña palabra favorita do vocabulario de Xulio Mato, cimbrar. Cimbrar. Cimbrar é... Cal é a outra miña favorita? Non sei. Sí. Amalgama. Amalgama e amalgamar. E alfábaga. Alfábega non, amalgama. Bueno, mira, ahora temos isto así, que se nos fagan tamén un poquinho cos garbanzos. E aí mismo, sin contemplacións, metemos xa a pata. E agora ti dirás, e canto tempo ten que cocer? Pois mira, ten que cocer o tempo que vamos... Madre mía, se me sale isto, xe. Irmáns, contemplemos todos xuntos a obra de Xulio Mato, porque hoxe foi capaz de facer atractivos uns callos en callos. Sí, ainda non rematei. Ainda non rematou. Leva Vamos a pata, quitar- leva chourizo, Vamos a quitar a piel leva esta, sí, garabanzos, leva de todo. un montón de cousas. Macho, estou falando ben de ti e ni me deixes falar cando falo ben de ti, Sí, que non dou. É tremendo, é unha cousa... Pode chansia. Podemos Pois nada, nervios. Que están moi vos os callos. Está moi vos, pero espera, Sen espera, callos. que ainda non está. Mira, ahora vamos a picar ben picadiño o bacallao e vámoslo meter aí tamén. Ese bacallao fixaches de algo? Nada, é un bacallao de salao. Vale. De salao que compramos na sección de congelados do supermercado. Vale, Vamos con Xoanqui Meixeira, veña. Vamos a deixar a Xulio Mato e imos con... Esa Xoanqui, chica está crocante. como a ti, Xoanqui. Estás crocante, tío. Está crocante Xoanqui, está crocante a súa receita. Está todo espectacular. Xoanqui ten que competir cunha receita Vale, boa, Así que a ver como lle queda a eles. moi boa, sí, señor. Ben, mira. Seguimos. Espera, Seguimos. vamos a retirar isto. Bueno, Está pedindo sair de aí, Aquí mismamente. Esta é a salsa. Allo, cebola. Xa temos lixeiramente, xa temos todos os sabores aquí. E agora botemos un pouquiño de fariña. Teño unha pregunta sobre a salsa, porque Ole? non explicaches que levaba. Sí. Allo, cebola, fariña, pemento doce, pemento picante ou pemento doce e chile, como queiramos, para é con meterlle. bastante aceite, non? Para facelo. No, o aceite é este, nada máis. Ahora facemos o rus, e en vez de botarlle leite como vai saber, botamos de caldo. Vale? Aí lle botamos o pemento. Como vas, Eso é. E agora caldo de carne ou polo, ou verduras. E deixamos reducir. E aquí deixamos reducir. Despois pasamos o brazo batedor, poñemos a punto de sal, pimenta e temos unha salsa brava. Sin tomate, esas cousas. Despois a rápida é tomate con tabasco e tira para diante. Pero esta está moi ben, Este é a clásica. É un invento... Este é a de toda a vida, macho, de verdad. Eu creo que a Pochola vai gustar, Vai gustar os callos especiais de Xulio de Xoanqui Meixeira. A ver, son fritidos, a ver. Iba ben. Mira, ademais fixenlle as dúas texturas, non? Unha que queda xa moi... Proba un. Moito rato. Si, home. Toma, mira este que bonito. Por suposto. Para que vexades que é crocante, Para que vexades que é crocante. E é verdad que leva fígado. Que? Buenísimo. Como está? Buenísimo. Amigo, compañeiro. Isto ca salsa, Esto ca salsa flipas, claro. E con... darme outro. E co sabor de... Dame outro. Hombre, toma, ¡Ja, Pochola! Boa. Non me vai ser ningún. Vais encantar, Boa, sí. Está buenísimo isto. ¿A que sí? Bo. Bueno, pues ahora mi madre con fútbol e todo, metes esto, Dios, metes Pos un partidos. snack. Pos partidos. Que che vale unha panza de vaca de callo, Nada. 2 euros e pico. Con 5 euros invitas a todo o equipo. Díllete ahora un cativo. Non, vas comer panza de vaca hoxe vendo fútbol. Non cho cree. Non cho cree, pero papa. E a cativa colla en vez de Pero pa. E lle botas un ketchup, unha mayonesa, unha historia destas e Xa está, xa me estás ganado. Xa está. E yo teño ganado, listo. Bueno, isto como fixo... Aí, isto xa estamos. Tamén voulle botar un pouquiño máis. Aí está. E témolo listo, Como ves? Eu vexo moi ben, As Vale. dúas, Hoxe estou moi contento
porque non teño nada que criticar de ninguna das dúas. Menos mal. Espérate, O único que podía criticar da de Xulia é que non leva callos, espérate. pero... Oh, Espérate que vas te vou probar esta contar. salsa, Que? Espérate que Mima. te teño que contar. Que fixeches? Xa verás, cando veñas. Ahora, queres que vaya? Cando queiras. Uf, Boísima. espera. Que pasou? Jaime, ponme música de tensión, por favor, que... Algo lle pasou a Xulio Mato aquí. Conectamos en directo con Xulio Mato. Xulio, que aconteceu? Bueno, mira que boa pinta te está collendo isto. Sí? E agora gustaríame coñecer a min a trazabilidade desa callena que botei aquí, que botei unha soa. E parecen os callos sin callos do inferno. Pican moito, Pochola, aviso. Proba moi pouquiño que pican que te podes morir. Mira, estou sudando, probei Botache unha callena só? unha soa e digoche que están doentes, Pero, bueno, Mira, é moi bo. Ya, dame picando porque ningún hilo, ti sabes jamás. Ti sabes que os bereberes e a xente que vive no deserto que teñen temperaturas de 50 e pico Aí vai a graus. excusa. A comida é especial de picante para subir a temperatura corporal e combatir mellor a calor. É para perforar o estómago tamén. Claro, no, de eso nada, eso é falso. Sí, falsísimo. Para eso están os restaurantes de comida rápida. Vale, pero bueno, mira, espesiños, mira que ricos, ¿Quieres probar? No. Proba, que esta é a alegría da vida, cañotas. Sin problemas. ¿Dónde se xoga o mundial? En Estados Unidos, México, Pues veña, vai. sopla, caimo non. No, sopla un pouco. No, non pica unha locura, pero pica máis do que contábamos. Home, Pica bien, Veña, toma. Pica bastante, Bueno, é moi importante controlar o picante e o saldo. si lle metes unhas cucharadas, cuidado, Sí, bueno, pero como solo ten que probar Pochola, Sí, claro. igual zafamos. Bueno, esto está. Bueno, pues Entón, marcho ahora con vamos a botar un poquillo Pochola. de verde Voy a explicar a situación, ¿vale? Está- Venga, vamos con está Pochola, como- vamos para allá. A ver. La vaca. Pochola. We have a problem. Temos un problema, é que agora teño B2 de inglés e teño que presumir. Entonces, Non entendo. No, pero ese che digo, temos un problema. A ver, que problema é ese? Pican. E non hai auga. Hai agua. Non te preocupes. Pois Hai entón, agua. solucionado o problema. Xa está. Aquí din que che gusta o picante, dixetes que che gustaba o Un picante. pouquiño, dixen. Bueno, pois un pouquiño non é, xa che digo eu. Un pouquiño non é, pois entonces non me entenderon Un ben. pouquiño, eu creo que esa cayena viña directamente, sí, directamente. Ben de nada. Viña do inferno, Viña do inferno, Sí, Pois sí. entonces, a ver que facemos ahora. Bueno, pois... Un pouquiño de pan non hai. Sí, pero de todos os xeitos digo unha cousa. Si probas un pouquiño non pican moito, é que eu que provei tampouco O pican sea, moito. que non podo probar Ahora, moito, que si non lle queres si decir. lle metes 2 culleradas igual vela luz. Pero xa sei o que queres tú, que non coma moito, porque che quede un pouco para ti. É unha forma, outra maneira de dicilo, claro. Claro. Moi ben. Claro. Si no, pero podemos levar todos co que pican, Podemos los levar? Si, vamos, non hai problema ningún. Bueno, pues entonces, si os podemos levar, igual alguna lle gusta que lle pique. Así que, ale. Bueno, que che parecen as receitas? Ben? Moi ben, Sí? moi ben. Non nos las dais escritas, pero Sí, podelas facer na casa. Se telas colgadas na web da Televisión de Galicia. Ah, por razón, favor, claro. por favor, van Claro, é verdad. van tanto en los lados, Perdón, perdón. Pero ainda Bueno, así, pues sí. a ti, mandámosche si queres. Mandámosche por escrito cun lacito. No, cando sea así lacito, non me importa que Chega sea nun- con lacito, caso que me Non, mandes. nunha postal. Unha postal, postal. logo voltas co prato que recita por Unha detrás. postal así, ben. Unha postal? Ben, que este ben. Que queres que me poño en pelota na postal? Estás ben vestido tamén, Imaginados unha postal Mira, de Fran Cañotas. Claro, non me importa. Con 2 melóns aquí tapando. Bueno, vamos ver as receitas. Pues vamos a ver la Veña, receta. vamos para un aplauso Vamos para para Pochola, que vendo barco. Pasa con Joan Camisero. Aí voy. Ai, tentino. Un beso. Tentino, sí. Sí, ver. porque... Hola. A ver, Bueno, pois aquí, aquí aquí. estamos. Ben, vamos Oye, a a mí eso facer me ten boa pinta, o que pratillo, nunca xa lo comí. verás. Vamos ter que facer un exorcismo con Xulio Mato, Sí. Alónxete de mí, maligno. Podo probar? Fora. No, espera, no. Tens que esperar a túa Que zona. pica. Aí teño zona. Ter zona de probar. Claro. Esta zona de sufridores, zona de probar. Hora de probar. Estamos moi ben montados, o que Moi pensás. ben, moi ben. Aquí Que barbaridade. non vamos ao barato aquí. Claro, non tedes de todo. Unos brandiños.
para que degustes, pero tamén os crocantes Os estes. crocantes fixeronme moita gracia, Estes que son crocantiños están moi ricos. A mí fixeme menos Xa gracia. verás. Es que era E me bastante. decías que che gustaba o picante, vale. verdad? Un pouquiño. Vale, pois vais... Que creo que está moi picante, dice aquí. a ver, eu creo que este Dice é o aquí que está moi picante. No, este... No, eso no, É aquel. eso no, é verdad. Eu creo que este é No, o calquera punto das dúas. exacto de picor o que lle vamos a dar con isto. A ver se Eu adivino, digoche Mira que ben se vende. que provei os dous e que os dous están moi bons, as dúas receitas. Non lle vou meter moito porque non quero... O que non provei foi a salsa de Xoanqui. Aí está, sin máis. Non lle vou botar nada máis. Igual a salsa de Xoanqui, vamos. E con isto... Pero Perdón, todo eso non como. con isto vou ir ao fundo mundo. Vamos a dar un aplauso a Xoanqui Ameixeiras. E imos con Xulio Mato, venga, va. Aquí, por aquí, no, Aquí, no, aquí, vamos aquí. a ver o de Falta Xulio, el aquí, tuyo. aquí. Aquí, que ahora vimos aquí. Esto tamén ten moi boa pinta. Sí, pero eso é o Mira que- inferno. sí, Esto é directos desde el infierno. Eso é... Non pican. Pican Eso e é- metelle pica, pouco, pica, porque pica. non porque pique, porque están moi quentes, metelle pouquiños. Isto é lume purificador. Entón, mira que pintaza, que guisiño. Ostras, a verdade é que o aspecto é En chulísimo. Madrid xa están cambiando a receita. Non chegues sí. máis. Aí está. Vamos a limpar un poquinho o borde. Pois eu xa teño que facer dos platos que non sei. Verdad? Sí. Pero Este non sei facer eu. Este é Pois moi é, fácil de pois é. facer. Esto só hai que ter a pata cocida e na máis. Vamos a dar tamén un aplauso a Xulio Mato, veña, aplauso para él. Aí está. E agora sí que sí, se che Claro, que parece, che guste. Pochola, vamos probar. Desgusto. Vamos. Queres? Pois veña, vamos con Por Pochola a favor, probar. quero probar. Aí á esquerda, por favor. Nas que, mira, aquí no cabeceiro, aí. Ai, No ai, cabeceiro verdad da que, mesa. que teño aquí Claro, está para ti, vanche poñer un os prato. instrumentos. Mira, un aí, este no medio, porque agora vanche poñer outro aquí. Ai, claro. Ves? Ai, falta culler, tenemos agora unha Aí culler. vou. Pochola, tens que ir probando. Eso é, bautizámonos como os callos en A mí callos do teño inferno. moi boa pinta. A pena que non podes levar para casa, pero Si, bueno. muller, algo a levar, ahora, non te preocupes. E aí tes os de Xoanqui. Cando queiras, podes ir probando as dúas Isto é. receitas. Eu vou empezar por aquí, a ver. A ver, Xa que non vos quero. a ver a cara, a cara de Aquí, Xa o Cris, Pochola. confín, xa o arriba. confín. Ah, comiches callo, Esta de aquí arriba. Ves? Cal, A crocante, Eu a que, gústame. a que fai clash, a que sí. A que sí. Pero prova tamén dos garabanzos, muller. Eu preparei de todo, non Vamos teño lá, pois está. Non teñas E nós, medo. mentras tanto, se sabedes que podedes chamar, Ese repartimos blanquiño. cartiños ao 881365536. Ese é o noso teléfono, vale? Así que chamade porque damos 50 euros. Pasou chal, jo. Gustoulle. Estamos. Tan boísimos, non pica. non me gusta moito. Diga, si colles a sal, se mellor un pouquiño. Xoanqui que non veña máis. Imos ir a Vigo. Amén. Moveu un cu do que lle gustou. Fátima, que tal? Boa tarde. Boas tardes. Como estás? Moi ben. Sí. Aquí no Prestiño de Vigo. Ai, que ben estades. E ademais, bo tempo, verdad? Táse ben, dá gusto. O Celta acabou ben a temporada. Bueno, que ano en Vigo. Vaya ano en Vigo, Perfecto. A verdade é que sí, dá gusto, dá gusto. Pois veña, a ver, vamos coa pregunta de concurso. Ti vai probando, Pochola, vai probando. Vamos coa pregunta de concurso, música, tensión, así me gusta. Xa sabes, unha pregunta, tres posibles respostas, só unha é a correcta. Vamos alá. Ok. De que parte do animal proceden os callos de vacún? A, do rabo, B, da orella ou C, do estómago. Do estómago. Bueno, pois é o Chan, sí, Chan, un abrazo para ela. Moi ben. Pois moitos parabéns, polos 50 euros. Pois moitísimas grazas. Nada, xa sabes que podes chamar Fátima cando queiras ou podes vir, que esta é a tua casa, vale? Moitas grazas. Veña, un bico, chao, chao. Chao. Hasta loguiño, chao. Aí está a Fátima de Vigo, probache os dous. Os dos boísimos apenas non poderos tomar todos. No, pero vas poder comer máis, non te... Espera que é mau. Vale, Vamos alá. probache os dous e agora chegou un momento de verdade. Pochola, do barco, ten que dicir quen gaña o voltas co prato o día de hoxe. Os dos. Ah, xa, pero iso non Non pasou, pode ser. non pasou en 1000 épico programa, non vai pasar hoxe. Pasou unha vez no 1000. Pois tendré que decir os callos, sinto, porque... Pero que callos? Son os dous callos. callos, no, Os pero- callos. Os callos de Xoanqui Ameixeiras. Os callos de Xoanqui Ameixeiras. Aí está. Bueno, señoras, nos marchamos. Queden coa actualidade, co telexornal serán. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre. No voltos co prato da Televisión de Galicia. Chao.